Digo os nosos compañeiros do tempo, logo xa non lo confirmarán máis polo miúdo, que esta fin de semana imos ter un pouco de todo, sol, bastante vento e mesmo algunha que outra nube aí que pode dar un pouco a lata. Polo que, claro, entranos a dúbida, iremos ou non iremos á praia? Pois unha moi boa solución nestes casos é ir a Samil en Vigo, porque se non temos tempo de praia e de sol, pois podemos aproveitar para sacar o noso ordenador portátil e alí mesmo navegar por internet. Neste verán un tanto revolto é saír un raio de sol e as praias énchense ata a bandeira. Unha vez instalados, directos á auga. Logo toca broncearse. Aproveitamos para recordar a importancia que ten embadurnarnos coa protección solar axitada ao noso tipo de pele. E para pasar o tempo nada mellor ca un xornal ou un libro escoitando a nosa música favorita. O fin de festa na praia costuma rematar co paseo de rigor. Aquí remataría o típico plan de día de praia, pero agora en Samil tamén podemos aproveitar para navegar por internet. Bueno, pues este é un programa piloto, un proxecto experimental a iniciativa da Secretaría Xeral de Comunicación da Xunta de Galicia en colaboración co Concello de Vigo, que tiveron a ben pois isto encargar a Retegal a instalación de infraestructura para o establecemento dunha rede wifi, unha rede local na praia de Samil. Como podo acceder á rede wifi de Samil? Encendemos PC e a través do navegador que teñamos de internet conectamos e aí sale xa un pantallazo de inicio en donde nos pide pois nome de usuario, que en este caso é Retegal, e unha contrasinal. A contrasinal é Samil27 e nada máis, a navegar. Cal é o alcance da wifi de Samil? Non só se estende o que é a praia de Samil en sí mismo, sino que chega hasta a praia do Bao, hasta a Toralla, probablemente pues, ao redor de unos 300 metros mar adentro do litoral desta praia. No sé yo si la gente se animará a traer aquí aparatos para andar, ¿no? Aquí en la arena y eso. Pois polo de agora podemos dicir que a xente está respondendo segundo as previsións máis optimistas. Na fin de semana, alrededor de 50 usuarios de media ao día conéctanse á rede wifi de Samil. Sí, me parece unha boa idea porque cando eu veño de vacacións aquí, que eu vivo en Madrid ahora actualmente, pois o que fago é traigo o portátil e xa vin aquí e xa me conectei. Samil é a primeira praia de Galicia que conta cunha rede destas características, pero estás estudando incorporala a outros areais para o próximo verán.